A Xunta de Galicia dá por superada a fase crítica da pandemia do COVID-19, pero o Goberno autonómico non quere esquecer as vítimas que deixa o virus. Por iso, o mes de maio será de loito oficial en Galicia. Finalizada este brote, este primeiro momento agudo da pandemia, é o momento de rendir xa a maioría das víctimas que vamos a ter na pandemia, o loito oficial que merece o respeto á súa memoria, o loito oficial que merece o respeto ás súas familias e o loito oficial que o Goberno galego acaba de declarar. Esta decisión non evita que o Executivo sexa optimista en canto á situación da pandemia. De feito, Alberto Núñez Feijóo está convencido de que as 4 provincias galegas superarán as distintas fases da desescalada. O virus circulou menos en Galicia e que se contivo de forma máis eficaz e probablemente, na miña opinión, dunha forma máis anticipada. Estaríamos en condicións de dicir que estamos preparados para iniciar a reactivación económica porque entendemos que cumprimos as condicións. Unha vez máis, o presidente da Xunta criticou o plan presentado polo Goberno central. Como xa fixera en días anteriores, Núñez Feijóo volveu reclamar concreción. Nun escenario no que, na miña opinión, España non acertou, no que se refire a dar un horizonte con indicadores para buscar o mellor escenario de certeza posible neste escenario, eso sí, de incertidume, non podemos seguir sin concretar cales son os criterios fundamentais que se van a aplicar ás comunidades autónomas, criterios obxectivos, constatables e contrastados, e pasar da fase da discrecionalidade á fase das certezas. Polo demais, o presidente da Xunta e líder do PP galego non desvelou os seus plans para a convocatoria das eleccións autonómicas, que foi suspendida polo impacto do coronavirus.